O Concello de Ribeira vende dar luz verde a unha nova iniciativa dirixida ao control da poboación de Gaibotas nos dous puntos de titularidade municipal máis conflictivos a día de hoxe no casco urbano: o cemiterio de Santa Uxía e o CEIO Grupo. Neste senso, o Executivo Local aprobou a adopción destas accións de control por demanda da veciñanza, posto que o incremento da poboación nidificante da especie gaivota patia amarela se viña traducindo nos últimos tempos en ataques a persoas, especialmente durante a época de cría. Así e logo, o segmento da poboación de gaivotas terá lugar entre os meses de maio a agosto, e prestarás especial atención tanto ás cobertas dos panteóns do cemiterio como ao tellado do citado centro escolar a empresa que se encargará de levar a cabo as accións el Larus Control, entidade que conta con permisos necesarios da Dirección Seral de Conservación da Natureza da Asunta. O importe das actuacións ascende a 1.788 euros. Non se descarta que dende a Consellería de Medio Ambiente se tomen novas medidas en ulteriores exercizos para seguir erradicando esta problemática.